A iniciativa Vitaminas para o Galego diríxese a todas as persoas que falan en lingua galega e a todas aquelas que a aman. Quero contribuir a que o idioma propio de Galicia adquira un rango social de normalidade. Preocupan a situación da nosa lingua e diante do descenso no seu uso, manifesto que a día de hoxe o uso no futuro do noso idioma non está asegurado. No século XX a lingua galega era falada con unha espontaneidade e regularidade, mas nas últimas décadas os estudos científicos e mesmo unha sinxela observación constatan o descenso no seu uso. Apelo a toda a ciudadanía de Galicia, a que vive aquí e a que reside fora, porque a presenza do galego, a súa extensión, a súa normalización dependen da vontade do corpo social e das actitudes positivas e activas ao seu favor. Afirmo que o desfrute cultural é unha necesidade básica, só despois da alimentación, a vivenda, a sanidade e a educación. Asuma a aseveración do filósofo Eduardo Lourenço, segundo a cal a cultura non é un fin en si mesmo, e por iso defendemos unha cultura vocacionada para a felicidade. Pero a cultura non existe en abstracto, está vencellada ao territorio, a comunidade humana que habitou e que habita na zona determinada do planeta onde se desenvolve, porque a universalidade parte do local, do próximo, do cercano. O galego non é un obstáculo para comunicar con un público consciente e amplio. Por iso queremos reforzar os medios de comunicación en galego, que a creación efectiva dun espazo galego de comunicación, como plataforma de defensa da identidade común, un espazo que promova novas fórmulas de presenza da lingua e cultura galegas en Europa e no mundo, e antes de nada en Galicia. O galego necesita vitaminas. A campaña recaba con urxencia a colaboración de toda a xente. Quere facer patente a necesidade de axudas, medios, apoio e soporte para o idioma galego. Pretende implicar a moitas entidades e sensibilizar as persoas, ao pobo, para revitalizar o idioma e garantir a súa transmisión interxeracional. O galego precisa moitas vitaminas. O país necesita, como agua de maio, contar cos medios de comunicación que empreguen o idioma noso, tamén nos contextos urbanos, ali onde presenta máis febleza. Vitaminas para o Galego pretende visibilizar os medios en galego, boa parte deles de carácter comarcal. Procuramos, ademais, vías de financiamento que garantan a súa sostenibilidade e o traballo digno do seu conxunto de profesionais. Galicia quere información de proximidade en galego. Más media que no século XXI difundan e prestixen o idioma. Altofalantes que ensinen a nosa visión do mundo. Peten nas conciencias e fagan visible a sensibilidade e a creatividade existente na sociedade galega.